Finais de Sergio, un xogador que perdera tres finais da Copa do Rei, un canario. Impresionante o seu traballo na primeira metade nesta final. O canario Valerón, que recibe a Copa. Tamén Manuel Pablo, que está no proceso de convalecencia da súa lesión, está recuperándose. O argentino Scaloni, últimamente desplazando desa posición de lateral dereito o andaluz Héctor. Está tamén Nuno. E agora xa o resto dos xogadores: Capdevila, Pandiani. Detrás de Pandiani, dous xogadores que entraron na segunda metade, Duscher. Son varios os xogadores do Deportivo que siguen recibindo. Pasou Salmiña, pasa tamén Emerson, Jorovic, está Héctor. Os últimos serán Molina, Elder, Dani Mayo, Amavisca, Naibet, Diego Tristán e despois os veteranos deste equipo, Mauro Silva e Fran. Entre eses dous xogadores estamos con Joan Capdevila. Magnífico, ¿no? Qué bonita la Copa del Rey. La verdad que sí, ¿no? Esto es una gozada y bueno, ahora disfrutarlo, la verdad que ha valido la pena sufrir tanto, ¿no? Y qué afición, ¿no? Porque eso se escoitaba do Deportivo. Sí, la verdad que es increíble, ¿no? Y esto se merece lo mejor, ya tiene un final feliz, ¿no? Ahora celebrarlo y nada, a disfrutar de eso, porque esto es casi inolvidable. ¿Será muy longa esta noche? Pues puede ser que sí, pero hay que ser conscientes que el sábado tenemos otro partido y nadie nos regala nada. Gracias, Joan. Vale, nada. E escoitan este rebumbio, saben por qué? Porque Fran acaba de levantar a Copa do Rei. Hai 7 anos levantou un irmán seu, Xosé Ramón, cando o Deportivo aquí no Santiago Bernabéu foi campeón da Copa do Rei aquela diante do Valencia. E agora Fran. E a segunda Copa do Rei no palmarés do Deportivo. Agora descenden xa os xogadores do conxunto.